loito contra a violencia de xénero. Miles de mulleres sofren a diario violencia de xénero por homes que creen que as mulleres non teñen dereitos, tratanas como obxectos e pensan que son inferiores a eles. O maltrato ás mulleres non é unha broma, por iso debemos educar aos nenos, nenas e adultos na igualdade e no respecto. Tamén é moi importante educar as nenas e nenos para que saiban reaccionar ante o maltrato dos machistas. Hai que seguir loitando contra a violencia sobre as mulleres. Con educación podemos cambiar o mundo. Se doe non é amor. ¡Arriba! ¡Vamos! ¡Más arriba! Por un mundo libre de violencia, las mujeres y las nenas se saben respetadas en todo momento. Un aplauso para todos.